Vive as festas da Guadalupe con nós. CCA Rianxo. En mercarrianxo.gal tes o teu comercio de sempre a un clic. Descarga a app máis Rianxo e aforra mercando no comercio local. A Asociación Rianxeira de Empresarios desea vos unhas boas festas da Guadalupe. Neumáticos Soto. Ademais dos nosos servizos de sempre, contamos con postes de recarga para vehículos eléctricos, lavandería e, como novidade, punto de recollida de paquetes. Autocares Muiños, aluguer de autocares, autobuses e transportes adaptados, transporte para eventos, escolar, de obreiros, servizo discrecional, nacional e internacional. Ansores, calidade en todo tipo de sillóns, mobles a medida e fabricación propia. Visítanos en Araño. Pesado Barbanza, suministros e aluguer de maquinaria para a construcción. Ferrasería diversa, andamio europeo. Visítanos na nosa nave no polígono de Espiñeira, Boiro. Metales Taragoña, especializados na reciclaxe de metal, xestores de residuos sólidos industriais, despezamento de maquinaria e desmonte de naves industriais, venda de pezas e metais usados, recollida e tramitación de baixas de vehículos. Proafer, depuradora ecetaria de marisco vivo, ameixas, bogavante, navallas e mesillóns, venda ao público na nosa nave e en liña. Tarrío y Suárez, xestión integral de proxectos de edificación industrial, dotacional e obra civil, servizos forestais, movementos de terras, canalizacións, parques rústicos multiaventura. Deseñamos e instalamos mobiliario urbano a medida. Temos as concejalas. Ven para cá, concejala. As concejalas. Non xa vai salir. Un besito, un veciño para toda a familia. Aquí hai que vir a pasalo ben. Que pasa, amigos de Festa en Festa? Aquí estamos de novo, un ano máis, estamos a Festa da Guadalupe 2024. Isto vai ser a repanocha, hoxe vamos a disfrutar moitísimo porque son unhas festas enormes de aquí destas terras, o sea, en Galicia non se pode vivir unha festa se non viches a Guadalupe, tes que vir. E hoxe acaba de acabar ahora mismo a misa e aí temos a Virxen e vamos a ir agora á procesión e despois tamén habrá verbena, habrá festa, bueno, mima, hoxe vamos a rachar con todo, así que nada, deixámosvos que vamos ahora mismo a baixar a Virxen, que vamos para Guadalupe directos, vamos a levala por aí polo mar.
estamos aquí na festa de Guadalupe, encontreme con esta muller. Que é unha tal? gran representación daqui de Rianxeira de pura cepa, Pura cepa, pero de aquí xusto de Rianxo, porque aquí hai moita... De xusto de Rianxo, aquí hai moitas parroquias, pero Claro, non, por eso. eu son de Rianxo, Rianxo. propia, o sea, aquí da propia Vivo no iglesia. medio do mar, casi. Bueno, ahora o mellor ten unha casa no medio do mar. Non tamén. O sea, que aquí hai moita festa, eso que acabamos de empezar. Aquí hai moita festa, este é o terceiro día, levamos 2, como podedes comprobar na miña voz. Bueno, isto ao mellor non podemos gravar porque está de baixa. Que Esta semana non traballo. Eu estou dada de alta, que son autónoma. Entonces, nada, terceiro Como día. está o país, Hoxe é procesión marítima preciosa, Sí. a nosa moreniña. Ves no barco? Ainda quedan, non sei se vou no barco, a mellor si. Home, vas ti no barco, por Dios. Levo teu, é a miña acompañante. Si, porque así entre os dos, a mellor ainda Pero ainda quedan salimos moitos vivos. días de festa, No, claro, E sobre todo é que decirle a todo o estamos mundo que o viernes, o último día, o día que ás 2 da mañán cantamos todos xuntos a Rianxeira coas bengalas, eso nadie o pode perder, así que invito a todo o mundo a que se acerque a Rianxo a vivir Hai que a Guadalupe. cantar, é que non é Porque a tan Guadalupe hai que difícil. vivila, non é contala. Eso, hai que vir todas as noites e agora porque pillamos a de primeiras. Se pillou ao final. Bueno, Non pillabas nada. nada, marchamos que vamos para o barco. Así de estranjis, como que non quera cousa. Elas non queren falar, pero quero saber eu, porque isto é un... que levades aí? Un estandarte, non? La Virgen de Guadalupe. Pero isto é un privilegio, non? Ai, sí, sí, a verdad que sí. Para min sí. Hasta hoxe estou de santo, mira ti. Sí, hoxe é o día dos dolores. Ah, pensei que te chamaba Guadalupe. No, o día 15. Ti és Guadalupe. Sí, sí. E para levar o estandarte hai que facer oposición? Bueno, nós tuvemos suerte. É que non pode ser, ten que ser original. Original. Pero o sea, así non, tocou. Así, tocounos, así. Mandancho como polo censo. Así, así. Votar, ou así. Mais ou menos. Non me digas. O sea, que chega a chegar a casa como que di, ás 9 da mañá tens que estar ali a levar o estandarte. A verdad que foi un privilegio. Que queres que che diga? Sí. Debes de ser teniente alcalde. Sí, son. Polos anos que levas. É polos anos que teño. No, digo, de festa aquí en Guadalupe. Ai, sí, 75 anos levo de festa, desde que nacín. Pois aí está. O sea, máis experiencia non Desde podes que ter, así, hasta Mellorou a festa, entón, 75. Como? Mellorou a festa, en 75 anos mellorou. Ai, sí, moito. Tens que dicir que sí. Sí, no, é que mellorou, porque antes eran 5 días e agora é máis moita xente, ven moito... Esta ten moito... O sea, non está en contra de que veña a xente. No, eu non. Mira, está ahora mismo tocando aquí a banda de gaitas Buxaina, ¿no? Buxaina de Taragoña, De Taragoña, e vindes todos os anos. todos os anos, desde pequenos. Desde pequeniños, sabemos, non? Cantos anos tes ti, miña reina? 5. 5, o sea, 5 anos de festa que ves. E tocas ti tamén a gaita? No. Pero bailas. Bailas. Aquí ya estamos as abuelas, que aí xa están fillos e netos. O sea que xa vai a... Quer dicir, festa xa, usted viveu máis festa. Sí, a parte Xa xa de pasou a canteira. banda, xa... Hoxe xa levou o estandarte. Exactamente, agora xa non estamos para outra cousa. O chollo para outro, non? Exactamente. E tamén tes aquí os fillos e todo, non? Teño fillos e netos, sí. Ahora ainda os tes vigilados. Bueno, tamén me vigilan a min. E ti era o que daba paso, non? Eu estaba axudando aí a banda a subir, que senón a mellor temos un accidente e non é plan. Claro, a banda de gaitas seca non pode porque se mollan. Sei que si, mellor o salitre non fai ben a
a vestimenta. Pero bajo tamén as tubas. Bueno, a tuba está aí, está Aquí revestido, vamos non hai indo os problema. barcos, ou van enganchados? Sí, de feito, eu teño que ir a axudarlle no segundo barco. Nada, vamos deixar que isto é profesionalidade pura. Que a banda de música, temos aquí a dos representantes. Onde está o director? Non sei, anda por alá, creo. Anda por ali, ele xa montou. Vos deixar que van montar desde que ano levades? Desde despois da pandemia. Cadrouche, non? Cadrouche, foi así na pandemia e dixeste, vamos a apuntar a banda de... No, tocando instrumento desde moito antes, desde 4 anos ou así. Pero a banda de música é? Como chaman a banda de música? A banda de música de Arca. Aí está, cantos sodes? De normal, cerca de 40. Claro, hoxe foi así como a convocación, non? Seguridade temos, non? Temos, bueno, evidencial, non? Temos un dispositivo de seguridade reforzado. Por si acaso. Non vamos caer ao mar, é importante, non? Neste barco non creo. Non creo. Este non, porque das autoridades este non pode caer. Este non creo. Moitos anos xa, usted por aquí? Sí. É de Rianxo? Sí. Entón xa é un privilegio. Bueno, é un orgullo. Claro. Igual o mandaron xa a propósito. No, a propósito no. Fixo influencia aí para vir, home. Que mellor vai cuidar da seguridade que un home da propio Rianxo, non? Do propio Rianxo. Moita festa aquí, Moita festa. Hai que aguantalo, hai que manter a seguridade. Por ahora levámola ben, bueno, un dispositivo que temos xa preparado desde antes do verán, ano a ano se vai modificando, se vai reforzando. Proba delo é que temos aquí casi 10.000 personas e cada ano ven máis xente. E cada ano ven máis xente, sí. A xente di que non veñen, pero... No, ao final veñen. Pero veñen igual. Veñen. Como non van vir? Polo día, aquí, no, e pola noite tamén. Nós aquí invitamos a todo o mundo. Despois non hai problema. Ningún. Se vais a vir no coche, despois non marches. Nades aquí, é mellor. No, temos unhas festas que son exemplares en todo Barbanza e, bueno... Esta é unha maravilla. É o mellor que pode pasar, non? Sabes por que é morena a virgen? Porque veo de México, sei que non. Bueno, por menos sei que viña moreniña dali. Temos unha pista. Sí. Moitas gracias. Nada, a vos, gracias. O sea, quieres ir, non? Sí. Guai, porque leva a virgen, vamos. Claro, pero ese é un privilegio. Claro. O ser de Rianxo, levar a virgen da Guadalupe, pois... Encher o peito. Claro, home. Xa nin como. Hoxe xa nin como. Bueno, habrá de comer? Sí, home, malo será que na casa de Mamá Rosa non haxe de comer. Pois este é o terceiro ano, cuarto, que levo. Estás enchufado. Sí, a verdade que sí. Vamos deixalo porque ahora mismo tenemos que... Teñen aí que mover todo. Aquí, bueno, ahora mesmo unha festaza, non? Vamos ir aí á ofrenda, non? Sí, vamos a ir a dar unha volta, o que ven sendo hasta faise unha ofrenda floral aquí no medio da ría, é un paseño, vamos hasta a Playa de Tanxil, onde está a Virxe de Guadalupe, e ali, pois, xuntamos os barcos e faise unha pequena ofrenda de flores. Canta ser rianxera, claro está. Son rianxero de pura cepa. E que fixo hoxe? Que fixo todo elegante? Mira la procesión. Mise todo levarla. Exactamente. Usted está pendiente de que a Virxe estea en todo momento protegida. Exactamente. Levando de festa aquí moitos anos. Bueno, todos los años, lo mismo. Y hay que organizar. Coller algo de comer porque xa está desacabando con todo. Como no cojas queso, porque la empanada... Xa vou. Don Julián. Que tal? Bos días. Como estamos hoxe? Bueno, ben, un pouco acalorados, pero ben. Usted é de Rianxo, non? Estamos de Rianxo. É que era importante saberlo, porque claro, a veces aparece veda propia. De Rianxo. Señor, como vedes a festa este ano? Ben, bueno, igual de ben que sempre, co enjadido de que ademais este ano parece que imos ter un tempo fantástico durante toda a semana, entón, bueno, pouco máis pode pedir. Que a veces tamén axuda, verdad? Bueno, é importante, non? Ademais, empezar o día así soleado, ademais, ten o lado negativo de... Chovendo non nos resistimos a quedar na casa, eso está claro, pero bueno, vaise de outra maneira. Supoño que moita labor aí. Moito traballo, o traballo que asume fundamentalmente a Comisión de Festas, a Asociación A Moreniña, que bueno, colaboramos na medida do posible tamén, pero bueno, ao final tamén se son moitos anos cunha programación xa moi consolidada, vai todo bastante rodado. Non se fai dun día para outro, pero a súa vez tamén hai moita experiencia. Os cartos están metiendo algo porque se leva traballo, verdad? Outra pista máis, por que morena a Virxe de Guadalupe? A Virxe de Guadalupe é morena polo tempo fantástico que temos en Rianxo. Outra pista máis.
hai quen di que veo de México, será polo tempo fantástico. Cando chove tamén tamén. Esas son mentiras que a xente... Nós aquí en Rianxo temos un tempo fantástico no verán, e así nos visita tantísima xente, entón boa mostra é do color que colle a xente cando marcha de aquí. Un orgullo que ver o pobo así de fermoso, con esta participación de xente, que todo saia ben, ademais a xente vivindo con esta emoción, é para todos, está claro, temos aquí aos máis pequenos, temos aos máis vellos que tamén participan como poden, pero bueno, esta é unha alegría, está claro. Vexo vos a todos en común hoxe aquí maravilloso. Moi ben, home, claro, disfrutamos da festa. Sempre. Levamos todos de maravilla. Non fai falta propoñer moito en Rianxo para que sea un día festivo. Verdad? Sí, sí. É que ves, se todos enrimamos para unha festa é moito mellor, verdad? Está claro, además así hai quen invita e quen máis repartido. Claro que si hai que pedir para todos. Por supuesto que sí. Temos por aí tamén outro compañeiro tamén do PP, por exemplo, tamén. Sí, está aí José Luis. Axudaría, non? Porque... Ves, ao final... Sempre vou arrimar o ombro. É que hoxe o día de festa é un día maravilloso, porque non vos pregunto de política, entón todos estamos de festa hoxe. Porque estamos aquí, hai de comer, de beber, é unha festa maravillosa. Estamos de festa, hai que disfrutalo. De Rianxo. De Rianxo, do mellor sitio da Arousa. Falei antes cos compañeiros, do Concello díxome que para as festas sempre vos poñeres de acordo. Vai unanimidade, en os plenos unanimidade para... Eso é maravilloso. Homelo. Iso tentes que exportalo, porque... É patrimonio local daqui de Rianxo. Pasa sempre. Pero bueno, hai bo ambiente, non hai fallo. Eso é bonito, non? Intentamos apoiar no que se poida, pero bueno, que levades ao mellor toda a vida e sabedes que é unha festa desde máis pequenos hasta os maiores. Involúcrase o pueblo e dá gusto eso, baixar a festa, a sesión vermú, ver aos veciños involucrados, todo. Para todos, ves que non é tan difícil poñerse de acordo. Nada, non hai fallo. Por a nosa parte non hai problema. Ves? Non, para ninguna. Xa me dixeron. Xa é maravilloso, verdad? Moi ben. Boa festa, vela ben hoxe? Sí, moi ben, todo é un día perfecto. Dime. Sabes por que a Virxen da Guadalupe é morena? Home, morena, porque é morena. Non todos somos iguales, hai que ser moreniña. No, ao final non acabamos sabendo, un que é de México, outro que lle pega moito sol. Que sea de onde queira, é daqui, é moreniña, e querémola moito. Claro, temos a policía, tamén temos a Guardia Civil, temos seguridade. Seguridade, vamos moita seguridade. Hasta temos o barco servicio marítimo tamén. Antes que truxeche no tricor. Sí, claro. Esta é a máxima autoridade. Eu cando vengo, se isto xa impón. Hubo moita organización para isto? Moita organización. Xa levamos uns meses preparando todo a Guadalupe para que salga todo ben, seguridade ciudadana, e a xente este contenta. Todo, claro. Para que discurra todo ben e... É verdad que o primeiro día entón é máis fácil, non? Sí, a xente está moi animada e, bueno, temos que ter presencia policial e todo. Ahora vamos a pasar por diante de Abanqueiro, bueno, e dai pois poñeremos rumbo a Praia de Tanxil, onde está a imaxe da Guadalupe, donde aí pararemos e lle cantaremos a nosa rianceira o hino. Levando do mar, pois levo aproximadamente ao mellor da miña vida profesional como 20 ou 25 veces. Madre mía. Sí. Eso que tes 30 ou 35? Non, teño 57. É complicado xe, levas moita xente. Xa levo 3 barcos levando a imaxe. Xa na casa había 3 barcos e, bueno, os 3 levaron a imaxe. É un privilegio. Home, por supuesto, para un rianceiro é un privilegio levar aí a Virxen da Guadalupe do barco. Se non é a Guardia Civil, a xente fai o que quere. A imaxe non se debe de pasar por ningún momento, e o xente o que fai é facer pasadas por diante da proa do barco, de calquera, ou do meu, que levo, en este caso levo a imaxe, ou outro, é o que non saben o peligro que están... Ese é o mensaxe para todos. O peligro que conleva todo eso, porque se lle paran ese momento a lancha ou o que sea, pois ten un problema grande. Cando un barco non, ten outra seguridade. Bueno, amigos, sitio privilegiado. Estamos no barco donde vai a Virxen da Guadalupe, cheo de xente. Vamos aos barcos todos aquí alrededor nosa e vamos a ir a botar a ofrenda ahora mesmo para honrar a Virxen da Guadalupe, que a moreniña, que todavía non sabemos se ven de México ou de onde ven, pero bueno,
con todo eso, as cousas nestas festas son maravillosas, porque fijadevos que maravilla de barcos temos aquí, todo cheo de xente, barcos por todos lados, ves, saluden, non nos saludan, non nos vían, ahora sí, ahora nos ven, ves, e a xente, ves, está animada e todo, é unha festa maravillosa, todos os barcos alrededor, moita seguridade, de momento non hai ningún incidente, pero estamos falando que hai unha flota, ahora mesmo parece que vamos a ir a conquistar algo. E temos aquí a Virxen de Guadalupe comandando, así que nada, vamos a ir a facer a ofrenda. Por que a Virxen da Guadalupe é morena? Por os rayos do sol que entrou pola ventaniña. No, que o sabe, que ya verá que lle vou preguntar eu aquí. Sabe usted por que a Virxen da Guadalupe é morena? A daqui é morena porque é copia dunha Virxe morena que é a Guadalupe de Cáceres. Son como tantas imaxes que hai en España da Virxe, que son morenas, son negras, do monasterio de Guadalupe. Mira ti, bueno, por fin sabémolo. Estamos aquí tamén con máis xente que o sabe, non? Sí, señora. Ti dicías que era de México, Dicía que era... tamén. Fixo a un monxe Xerónimo que era natural de aquí, era monxe no mosteiro de Guadalupe en Cáceres, e fixo unha copia da Virxe de Guadalupe dali. E trouxo a... Pois temos que hermanar logo cos de Cáceres. Xa están. Só como eles non teñen mar, é complicado. Xa está feito. Hoxe estamos de festa. Sí. Sabes por que é morena a Virxen de Guadalupe? Porque vai moito á playa. Se ao final aquí... O meu marido agora está esperando a que baixe a Virgen para nós ter que desmontar todo isto, levar o barco para o Pantalán. Bo, é que a baixen, porque ten baixar ela. Bueno, claro, ten que baixar. Eso é virgen, Teñen que baixar. De Rianxo de Cepa, Non ves, aquí está o capitán. O capitán está bravo, viñemos rapidísimo, Claro, é que a xente non entende que ten que baixar a modo e todo mundo ten que ir no seu orden. Que me dixeron aquí que é encargado do barco, non? Sí. Bueno, vai falar de espaldas, porque non quere que a vexa nadie. É un personaje público, non quere dar a súa... É influencer. Dixeronme que eres a patrona do barco. Sí, claro, sempre. Eu sempre. Vou a batea, vou a facer cría, vou a todo. Daqui de toda a vida. Miren, todas as concejalas, ves? Tanto as por aquí, alrededor. Temos a outra aquí tamén. Esta é a concelleira de festas. Solo podo saludar porque empezamos a festa ainda ahora. Bueno, que tal, gustouche? Moitísimo. Unha emoción. É o día máis bonito de Rianxo. Hoxe? Hoxe. Mais que a Rianxeira o... Sí. A min gustame máis ver a procesión. Pois de feito intento vir todos os anos e con Ramón. Traia ou non traia a Virgen, con Ramón, co patrón. Ah, claro, se non ves con Ramón xa non ves. Sí, no, tal cual. Non será o teu marido? No, somos moi amigos. Vámonos deixar aí. Sí, ahora vamos de fiesta. Señor, hora de festa. Ah, podemos ir bailar? Elo. Ah, bueno. Vamos agora, a sesión vermú. Vou bailar logo, veñen as concejalas tamén? Veñen todas. Ah, bueno. A donde vou van todos. Pois casi que me vou por aí ahora mesmo. Vámonos de festa. Chao. Chao. Bueno, amigos, xa baixamos do barco. Non vimos como baixamos, pero baixamos ben todos. E ahora mesmo a Virxen da Guadalupe xa está de volta outra vez, aí ben guardada. E ahora mesmo temos a banda de música tocando, todo o mundo aquí preparado para seguir de festa nestas grandes festas de Rianxo. Así que nada, vamos un momentinho de publicidade, pero vimos ahora mesmo xa e volvemos con máis festas aquí en Rianxo, festas da Guadalupe 2024. Vive as festas da Guadalupe con nós. CCA Rianxo. En mercarrianxo.gal tes o teu comerzo de sempre a un clic. Descarga a app máis Rianxo e aforra mercando no comercio local. A Asociación Rianxeira de Empresarios desea vos unhas boas festas da Guadalupe.
Neumáticos Soto. Ademais dos nosos servizos de sempre, contamos con postes de recarga para vehículos eléctricos, lavandería e, como novidade, punto de recollida de paquetes. Autocares Muiños, aluguer de autocares, autobuses e transportes adaptados, transporte para eventos, escolar, de obreiros, servizo discrecional, nacional e internacional. Ansores, calidade en todo tipo de sillóns, mobles a medida e fabricación propia. Visítanos en Araño. Pesado Barbanza, suministros e aluguer de maquinaria para a construcción. Ferrasería Diversa, andamio europeo. Visítanos na nosa nave no polígono de Espiñeira, Boiro. Metales Taragoña, especializados na reciclaxe de metal, xestores de residuos sólidos industriais, despezamento de maquinaria e desmonte de naves industriais, venda de pezas e metais usados, recollida e tramitación de baixas de vehículos. Proafer, depuradora ecetaria de marisco vivo, ameixas, bogavante, navallas e mesillóns, venda ao público na nosa nave e en liña. Tarrío y Suárez, xestión integral de proxectos de edificación industrial, dotacional e obra civil, servizos forestais, movementos de terras, canalizacións, parques rústicos, multiaventura. Deseñamos e instalamos mobiliario urbano a medida. Un poquillo más rápido, vamos un poquillo más rápido, ¿Qué tal, amigos de Festa en Festas? Estamos de volta aquí, ves que follón hai aquí montado aquí en Rianxo, Festa de Guadalupe. Isto é o máximo, levantou a semana de festa e hoxe é un día bonito porque é o día do feirón. Así que nada, vamos a disfrutar aquí, feirón, festón. Isto chamase o feirón mariñeiro de Rianxo. Aquí estamos de volta, aquí de Festa en Festa. En Rianxo con, como se chama usted? Con Ana, e pertenecemos á Dorniña de Banqueiro, ao grupo. Pero claro, vienes a facer a festa. Vienes a facer a festa. Home, é logo é pasalo ben. Sí, a animar todo. De que se trata o feirón? Home, precisamente de pasalo ben, cantar, bailar e o que sea. Feirón, festón, festón. Xusto. Pues vamos a darlle. Que tal, amigos? Aquí estamos con unha persoa que eu conozo porque é un vikingo profesional, verdad? Tal cual, tal cual. Os vikingos os dous, de Cantoira, pero claro, vimos a Rianxo a festa, e estamos aquí no feirón. Eu jodeume porque tuve que traballar primeiro, traballo primeiro, pero a festa... E que teu nome, que non saben?
Antonio Bozón, alias Ruso. O ruso, venga, un vikingo de primeira cepa que ven Tal ás cual. festas, así que se este home veo esta festa, que será boa. Moi boa. Pero esta festa non é... Isto son unha semana inteira dunha festaza. Isto é vindo de traballar. Para min é o mellor que hai. O feirón para min é o mellor. Sí? Nin o viernes do último día que din que hai 3 orquestas, nada. O mellor é o feirón. Pero nada, vamos a ver, vamos a seguir co feirón. Creo, digo para todos, porque levo todo o día aquí, teño algo que divulgar. Estou por divulgar historia galega. Sabedes de onde sale esta bandeira? Sabes de onde sale esta bandeira? Ti crees que pode ser a primeira bandeira da historia de Galicia? Esta bandeira é a primeira bandeira da Galiza, do noso territorio, é a bandeira sueva do Reino de Galiza. O primeiro... Enseñame. Que se vexa. Os cataláns e os vascos defenden a súa historia a morrer. E os gallegos non a sabemos. Temos que saber de onde vimos para saber a onde vamos. E esta bandeira é a bandeira do primeiro reino cristiano de toda Europa despois da caída do Imperio Romano. Pagáronme moito para que tocara. Nada, o xurtiño. Queres probar? Tentarino. Unha masterclass. Este home é un influencer. No, bueno, ainda non chego tanto. Como é o teu nome? RNX Foto. Como? RNX de Rianxo, foto. Fotos, hoxe aquí un vídeo de la cámara indiscreta. Grabácheme a mí? Sí. Ten cuidado, Grabei, sí. Ti faz entrevistas e eu gravo a ti. Estamos. No. É increíble, bueno. O resto é Rianxo, pero menos Rianxo. Non dixas eso. Ai, non que va. Vamos a seguir de festa aquí con... Va, disfruta. A bailar. A pasalo o día inteiro. No, pero vienes moi preparadas. Claro. A bailar. Pensamos a pasar todo o día aquí, sempre. É xa O como día de uniforme, hoxe- como nós os vikingos que nos vestimos de vikingos. Pues, Correcto. O sea, o noso día este uniforme. é para eso. Está po ano vos Sí. un uniforme dese. Claro. Sí, de Rianxeiro. E pois aquí viñes a bailar así. Vimos a bailar. E logo non vimos... Como vedes, vas detrás dos gaiteiros tú ahora. Nós vimos a bailar con gaiteiros, sin gaiteiros, co que faga falta. Bueno, entón, déxeme bailar con ela despois, non? Sí, sin problema, non te preocupes. Estou flipando porque, sabes, é que na tele non me puxeron espello e polo menos así, pois podo ver algo. Aquí podes verte en todos os que ves aquí que queiras verte. Además que te ves máis guapo aí, Porque me dixo un chico... Máis guapo, como se fora. Que dixo o chico que tiña fillo? Dixo un chico, isto ten fillo. Sí. Chamas? Noa. Chamaste? Lara. E a mamá? Susana. Sin eu, non? Porque Sí, sí, son. Isto facedelo vos? Todo feito á man. Sí. Estás orgullosa aquí non? É verdad que pasei por puestos moitos en feiras e demais e de espellos
No, é que de espellos non suele haber nada, a min encántame facer estas cousas e un día pois dixéronme, por que non ves o feirón? É o terceiro ano que veño. No momento non nos conoce moita xente porque somos así aínda novas. Como vos podemos chamar? Decoar Chic, en Instagram, Decoar Chic. Estadios, porque mira para aí. Sí. Que me axudache? Non moito. Chámome Marga. Son unha apicultora de Catoira. A min, casualmente. Como se non nos conociera. E que tal facendo aquí? Pois aquí estamos facendo un obradoiro de candeas, de cera estampada. É cera de opérculo, 100% bio, e estou ensinando un pouquiño de onde sale a cera. Sabedes de onde sae, non? Que na fan? As abellas. E que necesitan para facer a cera? Polen. Bueno, néctar. E onde o sacan? Das flores. Amiga. Sí saben. Pero que falábamos da cera? Que necesitan moita cantidad de néctar para facer 1 kilo, non? Pero isto que para facer que? Vamos a facer unhas veliñas con cunchas, decoradas con cunchas. Despois vai ser derretido como se fora unha vela... Sí, solo temos que coller mecha de algodón, encerala para que queime ben e despois poder facer, sí, tamén. Isto é mel. Sí, teño 2 apiarios. E xabón. Xabón de mel tamén. Xabón de mel? Sí. Tamén se ve xabón con mel? Sí. Bueno, é de glicerina orgánica e engades de tío teu mel e esencias, si queres, ou aceites. Porque esos 2 son os probadores. Pon aí chucha mel, se queredes probar o mel. Claro. Teño 2 porque este é de ten máis castiñeiro, acabo de envasalo, fai nada. É recente. E o outro ten máis silva. E entón son distintos mels. Sí, exactamente. Este? Ten máis silveira, pero tamén ten brezo, o sea, carroucha. Eso como sabes, tío, que está collendo? Porque o analizas. E tamén polos sabores, pola experiencia, pero as analíticas, tú cando analizas o mel, danche un estudio dos diferentes pólenes. E segundo, tamén, segundo tipo de polen que teña e as cantidades, pois che poden catalogar. Pois empezamos así con unha colmena, 2 colmenas, e unha vez que te enganchas a apicultura estás perdida, porque non o podes deixar. A la cena do Ulla, bioapicultura. Bueno, ahora estou facendo, pois solo dedicándome á apicultura, e intento, pois agora vou a cambiar. Digo, para buscar, para se a gente quere comprar algunha cousa. Pois eso, poñendo a la cena en Instagram, pois, ou, bueno, no Facebook xa te aparece.
emerxente de Galicia ou Galiza, ou como querades chamalo, un grupo que velos diste Galiza pura, pero de repente están cunha mau patacas fritas, e chamanlle Galega de Bailables. Galega de Bailables, un grupo que fan performance. Sí, performance galaica, sí. Eso como é performance? A performance, pues é tocar piezas de aquí e darlle performance. Jota Muñeira paso doble, Jota Muñeira Muñeira Led rumba. Zeppelin en Jaita. Nada, tocamos Sota Caballo Rei, Sota Paso Caballo doble, Jota Muñeira, rumba. No, pero Salto jarrao. A xente a bailar. Algo paredes distinto que a xente vos ten tan en alta estima. Pois tocalo bonito. Tocamos lo bonito e cobrar pouco. No, es que, o sea, si tocas o mismo que o resto, pero algo ten que haber. Que será? Non sabedes. A ver, se queres contoche que facemos bachata, pero en realidad tocamos muñeiras e jotas. No, tema, fan bachata, pero en realidad tocan coa jaita. Ti que tocas? Unha requinta é unha flauta travesera de madeira, así pequeniña, moi típica da zona da Ulla. Sí. Eu toco a gaita e o saxo un pouco. Hai máis xente e vámonos ir a buscar. Non vos parece? Sí, como é o grupo? Galaica? Compañía Galega de Bailables. Vamos a buscar a Pablo de todos estes, porque hai máis xente na banda. Hai un home de Lugo tamén, que é máis complicado. O acordeón. No, todos teñen a súa complexidade. O acordeón, sempre, si ou non? Sí, sempre. O acordeón é máis complicado. Que tocas ti? Eu toco a zanfoña. A zanfona. Esta xente famosa, folk galego performance, como decía Pablo, porque fan cosas diferentes e non sabían decirme que non saben eles, pero tocan con saxo, por exemplo, folk, con saxo. Sí, claro, aí o ves. Aí está Son tocando. cosas que non estamos acostumbrados. En música podes tocalo co que queiras. Hai que vir a pasalo ben. Hai que vir a Feirón, todo o mundo. Todo o mundo. Todos os anos. E vindes de Boiro. Aquí hai que vir de festa. Hai que vir de festa, non hai máis. Listo. Mandarlle un saludiño para todos. De Boiro. Aquí vemos a Moreniña. A Moreniña, festas de Guadalupe, pero hai comisión de festas. Home, non queda outra, para facer semejante cousa que facemos, somos unha comisión de festas cara ayuda. Pero, claro, eu pensei que esta era unha festa que facían, basicamente, o propio Concello, pero non, hai comisión. Hai unha comisión de festas a base dunha asociación, pero quen vale de verdad non é nós que organizamos as cousas, é a xente do pobo, é a xente que ven de fora. Xa, vale, que se anima a pero vos estáis todo o ano. Sí, todo o ano, cada un na súa parcela, porque eu son maior que el, eu unha parte de cousas e... Si, ti levas máis festas. Bueno. Maior, o de maior é. Cantas festas levou e cantas festas levou? Eu creo que me sacan as poucas. Non descubras aquí. Como é o teu nome? Eu son Luisa. Luisa de Rianxo. Pero de Rianxo propio? No, de Rianxo. Mira, dai de frente a de Feliciano. Vale, non me digas máis, porque aquí andan a voltas cas parroquias. No. Somos todos un. Todos son xuntos, home, se ao final somos todos un. Que hasta se quere afincar. Hai algún conflito entre parroquias durante o ano, pero esta semana resolvense todo. Esta semana estamos xián. E para facer a festa para todos, temos que ser tamén nós plurales e variados. Te levas de comisión de festas? Pois 3 anos, desde que deixou o noso patriarca, o Xixi, que o fixo maravillosamente durante anos. Eu 8, creo. E que aportades? Pois nós aportamos outras maneiras distintas de ver as cousas que poden funcionar ou non. A Guadalupe une. A xente, por exemplo, vas calquer día da semana, hola, buenos días, adiós. Pero chega a Guadalupe, hola, buenos días, é distinto. É unha actitud, un sentimento. É outra cousa, verdad? Podes dicir, Xián, que é eso? Pasa eso, Xián. Solo tens que preguntar un pouco por aí, sí, que o ambiente transmítese e pasa de uns a outros. De festa en festa, un saludo para os nosos veciños de Rianxo e os da comarca, porque somos todos unha familia. Veñen de Villa García, de calquer sitio, e somos unha familia. As que os de Boiro se queren afincar, non? Bueno, hombre... Solo nesta semana, bueno, pois,
Son Mira, benvidos, non que veñan. lle cerramos as portas a ninguén. A nadie, aquí todo o mundo é Aí benvido. está, que veña a xente, verdad? Sí, Se queren vir os de Boiro para a comisión, que veñan tamén. Nós temos todas as portas abertas. Como vos chamades? Eu Olaya. Lucía. E ti de Pobra e ti de aquí. É unha festa pa vos. Sí, no pa non. Pero eu veño todos os anos, É a semana que todos nos queren afincarse en Rianxo, sabes? Sí, cada vez pasamos esta festa. Mira a representación que tendes aquí en Rianxo, que bonito é a Morendiña, por que vos gusta tanto? Porque algo que me inculcaron desde pequena. Eu igual. Porque é festa bailar todos os días. Todos os días. É un ano que se ve a clase, pero todos os días está a festa. Aquí estamos con xente de por aquí pola zona. De onde sodes vos? De Catoira. Parada de Rianxo, por favor, arriba aplauso para eles. Casualidad. Que casualidad, verdad? Totalmente. Como vos chamades? José. Carolina. Daniel. Vides de Catoira porque esta é unha festa única. Despois da vikinga, esta é única tamén. Traballar todo o día. Sí, todo o día. Sí, levo seguido desde a mañá casi. E directos aí e despois a traballar. Hasta a final. Eras igual, verdad? Mañana, tarde e noche. A tope. Porque, que ten esta festa? O feirón mariñeiro de Rianxo é o mellor que hai, e nada máis. Por que? Porque se vive, o feirón vívese ou non se vive, e nós vivímolo. Saludo a meu irmán que está ali tocando trombón. Músicos na familia, todo. O sea, todo queda aquí na casa. Todo queda na casa. Ahora é o momento de bailar, non? Toda a noite, hasta co corpo aguante, cara. Ahora permítesme, non? Pues claro, esta muller antes dixome se podía bailar con ela, pues yo. Pues bailamos. Rosa. Miguel Ángel. E viñes a unha festaza porque nos encanta, non? Sempre, levamos xa, eu levo o sexto ano vindo seguido. E de maravilla isto. É o primeiro ano. E que tal? De puta madre. Podes decirlo sinceramente. Pois ben, encanta. Un festazo, a festa de... ¡Repítese! Todos los años me he visto así, Juan. Todos los años de festón de... Pero si es que era o primeiro ano. No, desde o sexto ano levo así, Juan, con a mesma roupa. É a primeira vez, é o sexto. Como son mariñeiro, teñome que vestir de mariñeiro. ¡Mateles al mes!
gusta tanto esta festa? Porque es la mejor del año. Sí. La Guadalupe. E ti tamén, Pontevedra. ven de todos os lados. Por que será? Por que ven de Eu todos de Meis. Por que ven de todos os lados? Porque este leche. Esta é a mellor festa do mundo. Vamos a bailar de todo. Como te chamas? Eu chamame Marga. Todos os anos estás aquí, Non fallo, todos os anos pido vacacións a propósito para vir a Guadalupe. Xa as cadras? Xa as cadro, o ano que non poida cadrar, pois... Es coas amigas, non? Cada ano tes unhas. Non, son as de sempre, non fallo, hombre. Aguanta todos os anos? Que remedio. Sí? Sí. Laura. E onde ves ti? De Rianxo. É que eso é pola parroquia, se máis. Claro. Eu son daqui tamén. De Rianxo, de toda a vida. Eu Uxía. Home, porque é unha festa única. Son 8 días de festa, con eso xa dicimos todo. Estamos como a primeira hora, xa nos podedes ver aquí. Que cantamos? Pájaro Pinto ou Guadalupe? A primeira hora da verbena, que hoxe temos aquí a Orquestra da Terra con gran parada de Taracoña. Home, terra de músicos. Isto é nivel, Terra de músicos, Oxe, entón, a bailar. Estamos ca xente toda bailando, aquí unha festaza enorme, aquí despedindo esta gran festa de Rianxo da Guadalupe, maravillosa, con festa para todos, desde pequenos hasta máis maiores, e todos os anos, é sempre maravillosa, así que, se sabedes, se queredes que vayamos ás vosas festas a gravarvos 986 71 0741, ou buscadenos tamén, ou podes mandar un email, ou podes buscar en Facebook ou en YouTube, aí estamos sempre. Así que nada, vamos a seguir disfrutando esta gran festa da Guadalupe. Viva Rianxo, viva Guadalupe, viva a Moreniña. Vive as festas da Guadalupe con nós. CCA Rianxo. En mercarrianxo.gal tes o teu comerzo de sempre a un clic. Descarga a app máis Rianxo e aforra mercando no comercio local. A Asociación Rianxeira de Empresarios desea vos unhas boas festas da Guadalupe. Neumático Soto. Ademais dos nosos servizos de sempre, contamos con postes de recarga para vehículos eléctricos, lavandería e, como novidade, punto de recollida de paquetes. Autocares Muiños, aluguer de autocares, autobuses e transportes adaptados, transporte para eventos, escolar, de obreiros, servizo discrecional nacional e internacional. Ansores, calidade en todo tipo de sillóns, mobles a medida e fabricación propia. Visítanos en Araño. Pesado Barbanza, suministros e aluguer de maquinaria para a construcción. Ferrasería diversa, andamio europeo. Visítanos na nosa nave no polígono de Espiñeira, Boiro. Metales Taragoña, especializados na reciclaxe de metal, xestores de residuos sólidos industriais, despezamento de maquinaria e desmonte de naves industriais, venda de pezas e metais usados, recollida e tramitación de baixas de vehículos. Proafer, depuradora ecetaria de marisco vivo, ameixas, bogavante, navallas e mesillóns, venda ao público na nosa nave e en liña. Tarrío y Suárez, xestión integral de proxectos de edificación industrial, dotacional e obra civil, servizos forestais, movementos de terras, canalizacións, parques rústicos multiaventura. Deseñamos e instalamos mobiliario urbano a medida.